Ben, empezo polo final. Me pareceu percibir certa sorpresa en relación a que nos pois traigamos esta iniciativa, non, a esta comisión. Incluso alude vostede a que serán os cidadáns os que fagan unha valoración deste tipo de actuación, cando nos creemos que é a nosa obriga, dentro da función de control ao goberno, pois preguntarlle por actividades que teñen unha afectación no territorio evidente e tamén unha implicación medioambiental evidente. Nos preguntamos, esa é a nosa obriga e a súa obriga é responder. Celebro, non teño ningún reparo en facelo, que vostede nos comunique que están en vías de entregar esos expedientes, de dar traslado de esos expedientes. Lamentamos que non se tivera feito antes, pero é unha información que nos valoramos positivamente, porque hai unha preocupación, e esa preocupación da veciñanza o que motiva que nos traigamos esta iniciativa. Preocupación porque non se coñece, non se ten coñecemento de en que consiste exactamente o proxecto de explotación. Vostede fixo referencia que hai unha subrogación, digamos, do que é o proxecto a nivel xeral, pero hai novas actuacións. O que nos trasladan os veciños é que está previsto realizar unha obra, un canal atravesando parcelas do monte veciñal, afectando a diferentes parcelas catastrais. Lle podo dar mesmo a referencia destas parcelas. Se iso non é así, o podan comprobar na documentación. Tampouco teñen coñecemento do expediente de mudanza de titularidade, aínda que vostede alude a que é producto a unha sentencia judicial, estaría ben que se pudera evidentemente comprobar. Os informes de solvencia da empresa, da nova empresa titular dos dereitos de explotación, e por suposto informes de impacto ambiental, si é que, como eles dicen, vai haber novas intervencións no terreo. Hai unha preocupación importante tamén polo Estado, e era unha das cuestións fundamentais tamén da miña línea argumental, das balsas e da antigüedade destas balsas de lodos, posto que, aínda que hai un compromiso por renovar e mellorar as instalacións, non hai coñecemento exactamente de como se vai a realizar esa intervención e esa mellora que eles consideran e nos consideramos sempre necesaria como unha medida de seguridade prioritaria. Polo tanto, aí siguen certas incógnitas abertas, siguen certas incógnitas pendentes de ser resoltas. Nos sabemos que os colectivos veciñais, as organizacións veciñais de Lousame, dende logo, teñen unha preocupación moi importante, e dende logo, e con isto remato, o aval do goberno galego en materia mineira, en materia de solvencia dos proxectos mineiros, dende o noso punto de vista, está aínda por ser acreditada. Con todo, celebro que se trasladen esos expedientes e agardemos que conteñan a información requerida. De nada, señor Vázquez, ten a palabra para pechar o turno de pregunta o señor director xeral de Enerxía Mina.